porque... Non hai nada que falar del. Pareceme a min que non acabou a cousa ben. E quero dicir que despois ese mozo que collín coñecémonos en Muros e dome o primeiro bico contra o muro de Muros, no Machi. O sea, o primeiro bico foi en Noia, logo volveu outro, o de Muros Foi casaches. de ruta. O de Muros Foi de ruta. casaches con el. Co que me dá Muros? Sí. No, tampouco. Estudamos 15 anos Deu bicos con outro. 15 anos de bicos. De noivos, de Vale, bicos, vale. de todo. De todo. Bueno, Como aproveitou, Dolores? E casar... Non, hombre, a que llamar con dulce, Aitana. Aí está. Bueno, Dolores, Vale, sí. longa historia de bicos na vida, Dolores, oye, que gracias por chamarnos, que moi amable, Dolores, Dolores, eu creo que xa marchou. Ela dixo que tiña que dicir e dixo, mira, veña, chao. Ai, que bo. Bueno, Como moi aproveitou simpática. Dolores, Bueno, moi simpática, estuvo moi ben, Engandoume. Que, por Bueno, certo, sabes dime. como se lle chama ahora cando os mozos te dan un bico e despois desaparecen? Ghosting. Para que o saibas, para que vayas apuntando. Palabra nova. Ghosting. A estas alturas. Ghosting, moi ben. Bueno, logo desta chamada, xa tiña que estar Sabela por aquí zubureando. Aí está. Hombre. E dicilo o nome e xa aparece. O amor está en Galicia, onde ti queiras mirar. O amor está en Galicia, en calquer sitio e lugar. Sabela, que alegría, a ver, te estás contenta, non? Estou Que ben che vemos. contentísima. Sabes por qué? Por A qué? ver, sorpréndenos. Porque o amor está en Galicia, onde ti queiras mirar. O amor está en Galicia. É o tema de Paco Lodeiro, O amor está en Galicia, Que programa... temazo, Temazo e programa. temazo de Paco Lodeiro. Que crack, Paco Lodeiro, Elena Boado, non? De verdad, pensas Laura Boado, perdón, Laura Boado. verdad, Pico cando desde pensas aquí, que Laura. non pode facer nada mellor, pa! Aí estamos. Sí, señor. Temazo de Paco Lodeiro que ni los pitufos maquineros. Bueno, e o que vamos? Que pasou? Que pasa esta noite? Bueno, pues estou moi contenta. Que alegría. Porque estades Pero por falando... que tan contenta? Estades falando hoxe de primeiros bicos, ¿no? Sí, estás lembrando o teu. Me empecé a pensar e, claro, pues, venche recordos moi bonitos, ¿no? Efectivamente, pues, deses momentos, ¿no? Tan Cando foi especiais. ese bico? Que o recordas como se fora onte, non? Sí, recordo como si fora onte, efectivamente. Pero cando foi? Fai canto? Onte. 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 Onte, xoves, dis. É dicir que ata onte a ti non che bicaran nunca. Os gatos contan. Non, os gatos non. Pois entón non. Sabes por qué? Porque eu estuve esperando pola persona, no? A persona axeitada, non somos como outros que van por aí bicando a calquera. Estuve esperando pola persona indicada. Como Dolores, queres dicir. Efectivamente. E debe ser que veu no AVE, porque tardou 40 anos en chegar, miña filla. Bueno, pero bueno, nunca é tarde, chegou. verdad? Bueno, Nunca é tarde. Se a dicha é boa, nunca é tarde, non? Exactamente. Bueno, pois nora boa polo teu Claro, programa. Gracias, enhoraboa, Aitana, moi ben. moitísimas gracias. Estou moi contenta, estou chea de vida, de verdad. Teño volvoretas no estómago. Emoción, claro. Pensei que a mellor era dunha ensaladilla que comín nunha gasolinera, pero no, ten que ser do amor, ten que ser do amor. Pero teño tamén un proema así un pouco tamén na piel, un pouquiño. Ahora que o sacas, eu Verdad? estuve me fixando, ahora que o sacas, ten a cara un pouquiño regulín, non? Un pouco regulín. Como algúns Tes aí. graniños que te salen pola boca, non? Máis boqueras. Mira, tócame na frente. Toca aquí. Toca. Mira, levanteime con temperatura tamén un pouquinho. Sí, os ollos, non está un pouco Verdad, cargada, estou un pouco de pouquiño. febre, pois, sí. Pero eu penso que é dos bicos. Ten que ser dos bicos, porque bica moi ben, amiga. Ui, como me bica! Bica cando Ai, que o cambia polo seu, diga. Bueno, logo falades. Despois estamos Logo en falades, contacto. sí. Pero bica moi ben. Bica Sabes ben. por qué? Por que? Porque é de Tribes. É que? Bica de Tribes, hai que explicarlle todo tamén. Ai! Bica de trivi, Non o pilla, de verdad. Claro. Entonces chistosa Estaba un hoxe, pouco obtuso eu. Estabas o Bueno, tuxo. que en definitiva que Bica. Entonces, bica moi ben. Bien. Pero, que me diste? Que... Eu Estás me diría mirando que- rara. Sí. É que eu iría que cho miraran. Claro, mira Ten así isto, unha pinta un pouco... Isto é acné juvenil. Bueno, xa, pero non estaría Acné máis. juvenil. É acné juvenil. As adolescentes somos así. Entendes? Un día levantaste ben,
Outro día levantaste con granos, outro día levantaste creceron as tetas. Es la adolescencia, ¿no? Ou tamén che andan os bros, que se di ahora os bros. De chill, bro. Os bros, sabes? chill, bro. De chill, bro, de chill, bro, de chill, bro, de chill. Sabes, os bros. Sí, vale, bien. En fin, Bueno, ti pues mira nada. por si acaso, ¿eh? Sí, vou mirar a ver si... Sabela Grillo esta Estou noite. un pouco... Unha ollada. Sí, a ver que me miren un pouquiño. Claro, que Veña, miren. Un aplauso veña. para Sabela De chill, Grillo, bro, que está de no chill, escenario de chill. preparada. Unha rapaza de pai e nai argentino, de ascendencia italiana, pero venga a nacer a Arousa. E agora, cando sube a un escenario, recorda a música. Faccións que máis ou menos a mesma. Oye, fantástico, fantástico. Acabas de ver isto, non, Sabela? Oh. Impresionante. Y bueno, ¿qué tal, Sabela? ¿Cómo va ahí? Pues bueno. O tema. Bueno, pues aí Como é vamos, o ¿no? tema? Sí, mira, que cara teño, ¿no? Teño máis grano Dura nesta como a cara. de sempre, pero distinta. De verdad, parece un arroz tres delicias, ¿no? Con Sí. tantos granos nesta cara, de verdad. Sí, bueno, ¿qué llevamos a hacer, no? Sí. Y Parece ser que me pegaron algo, ¿no? Decides vos. Vos decides que me pegaron algo. Eu digo que sería moitísima mala sorte Bico, que no primeiro bico que me peguen algo, Xa, ¿no? claro, Pois pero- eu creo que sí, Moi mala Pues sorte. yo creo que hay... De contado, igualmente. xa cho digo eu, Xa, home, pero é que tomamos todas as precaucións posibles. Faltounos na máis que a baliza da DGT. O demais estaba todo Pero mira unha cousa, controladísimo. a ver, Sabela, Dime. inda que tomes todas as precaucións posibles, ti pensa que o mellor ti non és a única que está na súa vida. Ui, por aí sí que no, Por aí sí que non che Bueno, paso. é unha No. Vale, Cholo díxeme que eu era a única muller na súa vida. Eu fíome de Cholo. Home, Vale, por favor, voulle mandar un WhatsApp, de todas formas, para quitarnos de dudas. Vale, Vale, vale. vámoslo whatsappear a Cholo, A ver. mira. WhatsApp, como se WhatsApp. chama? Cholo. Cholo. Cholo, Que llevas poñer? voulle poñer, mira, o siguiente. Teño a cara, Cholo, que parezo o eceomo de Borja. Cholo. Bueno, a verdade que Ti non está- estarás Curiosa, morreando curiosa. con outras, emoticono tesoiras, emoticono par de huevos. Par de Enviar. huevos. A ver que di? Tesoiras. A ver que contesta. Que? Igual co de cortar os huevos te pasaches. Un non? pouco Igual forte, non? O Igual diálogo non hai aí. que pechar portas así. Home, un pouco pues dura. esto, Contestou. Contestou. A ver, que di o cholo? Ves, de verdad, que par de mal pensados sodes. Mira pa aí o que me puxo. Monogamia imperiosa. No. Como non? Hai pon mononucleose infecciosa. A mononucleose, por si non o sabes, Mononucleose. é a enfermidade do bico. Sabíalo? No. É a enfermidade Sí, do sí, sí, mononucleose infecciosa. Dicídeme, por favor, que mononucleose é o nome dun grupo heavy, por favor. No, Por favor. Enfermidade do bico, volvo É a a repetir. enfermidade do bico, sí. Cago en la madre que lo parió, Bueno, pegoume eso. hai un Sí. contagio, hai un contagio. De sí, verdad, sí. con razón estaba todo o tempo dicindo eu paso de todo, macho, paso de todo. Home, aí foi sincero, pasoute de todo. Pensei que era fan dos tonechos, pero non. Debeme No, de pegar. pois aí hai... Tens que mirar iso, Estou me encontrando moi mal, Vou ter que ir a mirar un momento, Pois casi mellor, vai, vai. Picor, Ten cuidado por Veña. aí, deixade a pasar, Sí. Dadelle Cuidado, aire, non se dadelle arrime aire aí. moito. Veña. Vamos ter que desinfectar o plató, Sí, sí. Bueno, falabas de grelo. Moi rápido, sí. Falabas de grelo porque había unha... Corten. Mira, aí está, mira. Corten. Ah, mira, falando de grelo, sabe la grela. Corten. E grilo. Corten. Que pasou, Sabela? Corte. Que ves coa sanidade? Os sanitarios acompañando. No, bueno, no me fuches toques, no me mirar toques. por fin, non? Non Ah. te deixes tocar. Ai, sí, cuidado, que non toque, está... Ai, Que ten mononucleose infecciosa. Dios mío, acabo de ter unha experiencia cercana á morte. Pero se a mononucleosis non é mortal, que dis? Quen fala da enfermedade? Veño do hospital de mirar o menú que hai no hospital, cousa máis triste haberá no mundo. Ahora Que o menú do hospital, por favor. Fixámonos de vicio. Estou de verdade, Ay. estou moribunda. Que maravilla, se vas a ser unha rapaza ti. Ai, gracias, Como galloso que a polos teus enfermidade do ánimos. bico é do máis común que hai, pillano todos os nenos cando van á gardería. Gracias polos teus ánimos, Aitana. Sei que son un yogurín, sei non. Pero non fai falta exagerar tampouco. Pero estou mal, Encontrome mal. Que? A ver, que facedes comigo aquí, Dios mío? Que facemos? Haberá que mandarlle un WhatsApp a Cholo. Ai, ti dirás o que hai que facer con Cholo. A ver, a que Foi o que mandarlle. che contaxiou, Cholo, non?
Haberá que preguntarlle, no? pues Digo, o que o máis pregúntalle. importante ahora mismo non será recuperarme, será cortarlle os huevos o que me pegou eso. Bueno, home, Será... Home, mira pa esta cara, home, mira pa tanta esta cara. violencia non. Parece que me acaba de afeitar Serafín Zubiri, por amor de Dios. Si, a verdad que Mira pa deixouche esta como cara. un mapa, Boris, estou feita... Vamos a mandarlle un WhatsApp. Bueno, a ver, mándalle un hay que WhatsApp. Mandarlle un A ver, WhatsApp. a ver. Eu quero saber onde está. Dalle rápido que vamos ¿Dónde un estás, pouco Cholo? mal aquí. ¿Dónde estás? Vas a ver quen é Sabela Grilo. Enviado. A ver que contesta, Non te A ver que acerques contesta. tanto. Sí, bueno. A Dale ver, un pouco contestas, para Cholo. atrás. Aí está. A ver. A ver Que que di. dixo? A ver. Que non pode ahora que ten algo importante entre mans. Claro, vamos a estar aquí. A ver, e que igual está ocupado, Y que te- pasa? Non pode estar ocupado o home tampouco. Un venres ás 11 da noite, que hai importante que facer? Queresme decir ti? Queresme decir, vámolo chamar. Vale. Vámolo chamar. Veña, vámolo chamar. Viva. Pero que soa por aquí. Está aquí. Está no plató. Está aquí. Está sonando o teléfono aquí. No me jodas, no me jodas. Sí. No me Está aquí. Está no plató. ¡Cholo! ¡Cholo! E onde está Cholo? Cholo! ¿Qué pasa aquí, Cholo? É Cholo. Está ali, está ali. Cholo, levanta a man, Cholo. Cholo. ¡Ah! É Cholo. Está ali, Cholo. Es aquel, Xa andaba no armario antes, no... Ah, non dixen nada, non dixen nada. Non dixen nada. Apartarvos os que estades con el na mesa que contagia, Cuidado, Cholo, ven pa aquí. Por Cholo xa. Ven pa aquí, Cholo, que che vou a coller. Cuidadillo, Para onde vai, para onde vai? apartademos. Vas botar de Cuidado ma- con Sabela, cuidado con Sabela. Cholo, déxame Ay, ay, pasar, ay, que ay. teño que ir a pasar. Déxame pasar. Vente pa aquí. No, pasa pa casa, Cholo. Pasa pa casa, Cholo. Pasa pa casa, Cholo. pasa pa casa. Xa o leva. Ala. Bueno.